Que tal? Moi boas tardes. O Partido Socialista recoñece un fallo nos protocolos do partido tralo escándalo Salazar. Foron 5 meses en recoller as denuncias de varias mulleres que acusaron de acoso sexual o exasesor de Pedro Sánchez, Francisco Salazar. Abriuse unha fenda interna e malestar polas 3 versións distintas que deu. Primeiro, negou as denuncias. Logo dixo que non as tramitaran porque eran anónimas. E máis tarde asegurou que se borraran por un erro. A cúpula socialista pide paciencia, pero as responsables de Igualdade creen que o partido ten que levar xa o caso á Fiscalía. A las mujeres que no hayan sentido que se les había atendido, le pedimos perdón, le pedimos disculpas, hemos detectado el problema y hemos puesto la solución. Sigo a la espera de recibir explicaciones convincentes sobre lo que está sucediendo. A actualidade ten tamén un suceso que conmociona a Andalucía. A policía detivo a nai dun neno de 4 anos e a súa parella pola morte violenta do cativo. O corpo apareceu nunha praia con claros signos de violencia. A investigación ten que determinar que papel tivo cada un dos involucrados. No podemos avanzar mucho más que lo que le estoy comentando. La Guardia Civil desde el primer momento está en labores de investigación. Es un tema, pues, como pueden comprender, muy desagradable. A conservación das zonas históricas converteuse nunha das prioridades urbanísticas en Galicia, tanto polo seu valor patrimonial como polo papel para revitalizar as cidades. Alfonso Rueda anunciou hoxe que os concellos que aposten por rehabilitar eses barrios van ter apoio económico da Xunta. O presidente puxo como exemplo Vigo. Ali chamou a recuperar e dignificar a zona bella e avanzou un paquete de axudas de 7 millóns de euros. Achégase o Nadal e un dos clásicos son as cestas de Nadal que moitas empresas lle dan aos seus traballadores. Hainas de todo tipo e hoxe imos ver que traen algunhas das máis completas e con produtos gourmet como as de Inditex e moitas máis. Tamén saberemos se seguimos apostando polas cestas típicas de Nadal ou buscamos agasallos máis alternativos. E nos deportes van coñecer hoxe en persoa un dos pilotos do futuro. Cristian Costolla, galego, de Silleda. Ten 15 anos e acaba de fichar na Academia McLaren. En breve comeza a competir en Fórmula 4, pero o obxectivo final está moi claro, a Fórmula 1. E xa lles digo que non vai tardar moito. A ver, sendo optimista, eu creo que se sigo o meu recorrido bastante ben, esforzándome, intentando facer o mellor posible, conseguido uns bons resultados, pois pode ser unha posibilidad. O sea, 2030, 2031... Continúa o temporal no mar e xa o notarían, hai moita humidade no ambiente. Pola tarde tenemos chuvieiras, sobre todo no norte. O que cambia un pouco é a sensación de frío que xa non é a destes días. Medra o malestar dentro do PSOE polo caso de Paco Salazar. Era o asesor de Pedro Sánchez na Moncloa e ia ocupar un alto cargo na dirección do partido cando se destaparon varias denuncias por acoso sexual. Aconteceu hai 5 meses e dende entón o partido non adoptou ningunha medida. A responsable de Igualdade recoñece que fallaron os protocolos, pide perdón, pero elude ir máis aló na asunción de responsabilidades. María Cheda. Si, Marta Darriba, hai tensión, moita tensión entre os dirixentes tanto do PSOE como da Moncloa, cun partido que cambiou ata en 3 ocasións de versión con respecto ás denuncias das posibles víctimas do que fora asesor de Pedro Sánchez. Ademais, desbotan a posibilidade de levar o asunto ante a Fiscalía, malia que son cada vez máis as federacións que así o solicitan. A noite pasada rematou unha reunión sen acordos, con cada vez máis voces discordantes e cunha crise que tomba, que tira por terra o discurso feminista do Partido Socialista. As vítimas de Paco Salazar volveron relatar esta semana en eldiario.es detalles das condutas machistas do exasesor de Sánchez na Moncloa. Vomitivas. babosas y asquerosas. Pero a esta altura, responsables territoriais de Igualdade do PSOE queren máis que palabras da cúpula do seu partido. Queren que se leve ante a Fiscalía un caso que se destapou hai xa 5 meses e así o trasladaron á dirección. Sigo a la espera de recibir explicaciones convincentes sobre lo que está sucediendo y desde luego que me encuentro pues
pues bueno, disgustada y muy dolida. E que as propias vítimas viron como as súas denuncias desaparecían do canal interno do partido. A súa responsable de Igualdade, Pilar Bernabé, admíteo. Hemos detectado el problema y hemos puesto la solución. Pero nas últimas horas tamén transcendeu outro expediente paralizado en Ferraz dende xuño. Unha militante denunciou hai 6 meses o acoso que sufría por parte do líder do PSOE en Torremolinos. Ante a inacción do seu partido acudiu á xustiza. Aínda así, a central insiste en que actúan con contundencia. Hemos tomado siempre muy en serio y hemos sido inflexibles. Pola contra, pro PP, a xestión destes casos acredita la doble moral y la hipocresía en la defensa de las mujeres por parte del Partido Socialista. Es un partido peligroso para las mujeres. Dereita de Santos Cerdán no PSOE defende que levaba unha vida normal e asegura que nunca sospeitou que estivera metido nunha presunta trama de corrupción. Si recoñeceu que o viu moi preocupado polas noticias que estaban saindo sobre él. Unha persona, entiendo que como los que estamos nesta sala, normal. Unha persoa normal cun nivel de vida normal. Nunca vi un nivel de vida desproporcionado. Pero moi preocupado polas noticias que saían na prensa. Lo que él no decía que todo era falso e tal. Quen fala así de Santos Cerdán é Juan Francisco Serrano, a súa man dereita no PSOE durante moito tempo. Foi a súa sombra por España e fora de España, pero asegura que nunca viu nin sospeitou nada do que di o informe da UCO e que acabou co seu xefe no cárcere. No obedece al Santos Cerdán con el que yo trabajé. Nin soubo do cobro de comisións. Nunca, ¿no? No tenía conocimiento de eso. Nin de sobres con diñeiro negro. Yo no he cobrado nunca un sobre. Jamás. Serrano segue a ser alto cargo do PSOE, prognostica que a xustiza non atopará nada irregular nas contas do partido. El Partido Socialista tiene una financiación intachable. Juanfran Serrano si admite unha reunión con Leire Díez na que a ex militante lles trasladou o contido dun audio de Villarejo que afectaba ao PSOE. Na Comisión Coldo no Senado marcou distancias co ex asesor e co ex ministro Ábalos. Di que os coñecía, pero sen máis. Ábalos quedará suspendido de todas as funcións como deputado nas vindeiras horas. Deixará de cobrar os 5.300 euros mensuais e non volverá a ter voz nin voto. A porta pechada, sen ningún ministro de Sumar. Asinou hoxe o presidente do Goberno os pactos estratéxicos con Marrocos. Entre tanto, a vicepresidenta Yolanda Díaz expresaba nas redes sociais a súa disconformidade coa relación do Goberno con Marrocos. Acusa o executivo do que ela mesma forma parte de claudicar no conflicto que mantén o Reino de Marrocos co pobo saharaui. Lembren que Pedro Sánchez apoiou o plan de Rabat para a excolonia española. Hoy se celebra en nuestro país una reunión de alto nivel con Marruecos y vamos a decirlo claramente, no vamos a ceder un centímetro de tierra saharaui. Hoy y siempre, viva el Sáhara libre. A que vai ser nova fiscala xeral do Estado, Teresa Peramato, agarda poder sanar a ferida na institución que deixou a condena a Álvaro García Ortiz. Hoxe, unha comisión de xustiza examinou se cumple os requisitos técnicos para tomar o relevo. É un trámite, porque a decisión da comisión non é vinculante. No puedo ni debo eludir una mención al procedimiento penal recientemente seguido ante la Sala Segunda del Tribunal Supremo. Es una profunda herida que atraviesa la Fiscalía Española y que ha de sanar, espero y deseo, bajo mi dirección y con el trabajo y esfuerzo de todos y cada uno de los fiscales de este país. Medra a tensión dos sanitarios coa ministra Mónica García. A partir do 27 de xaneiro anuncian folgas todos os martes para pedir avances na negociación do estatuto que regula as súas condicións de traballo. Lo hacemos porque después de casi 3 años de negociación, el Ministerio que dirige Mónica García no tiene intención de acordar un estatuto marco justo, útil y beneficioso para todos, los trabajadores y trabajadoras, sin excepción ni privilegios entre colectivos profesionales. En Madrid foi apartado o conselleiro delegado de Rivera Salud, a empresa que xestiona o Hospital de Torrejón de Ardoz. Acúsano de dar instruccións para facer menos probas aos pacientes e obter así máis beneficios. Bruxelas segue con especial atención a evolución do gromo de peste porcina en Cataluña. As autoridades comunitarias delimitan ese foco en 91 concellos. María.
Si, nese perímetro, Bruxelas proíbe o movemento de animais e as exportacións, unhas medidas que se manterán en vigor polo menos ata o 26 de febreiro, pero poderán revisarse se o gromo se extende a outros concellos. Na mentres, a Comisión Europea tenta que a prohibición de venda de carne se limite só a esa zona afectada e non ao resto do país. A China xa o está facendo así, pero hai outros mercados relevantes para o porcino español que de momento están aplicando o veto a nivel nacional, como o Xapón ou os Estados Unidos. Bruxelas ten que autorizar tamén o sacrificio dos xabarís localizados na zona cero de Segromo. A cifra de cadáveres mantense en medio cento e o número de positivos ascende a 9, con 5 exemplares sospeitosos que están pendentes de confirmar. O dispositivo despregado na zona segue traballando para manter os animais no perímetro marcado. En cas de que es trobés un exemplar mort o amb símptomes de malaltia, que no està mort però que està ferit o que no està mort del tot, llavors s'activa el grup de suport del GECA, el grup de suport de captures. Si s'hagués de sacrificar, es sacrificaria, i per l'extracció llavors s'avisa un equip específic d'extracció de l'animal amb totes les mesures de bioseguretat corresponents. Sobre isto, o presidente do Partido Popular pide ao Goberno que escoite a xente do campo e non tente resolver a crise con receitas urbanitas. Que cuando nos estaban diciendo que hay una sobrepoblación de jabalíes y que hay que buscar una solución para ese problema, espero que le hagamos caso a la gente del campo y que no miremos con legislación de urbanita problemas que el campo ha detectado hace mucho tiempo. Efectivamente, en España hay una sobrepoblación de jabalí. As próximas semanas deberían ser boas pro emprego grazas á campaña de Nadal. Aquí en Galicia estímase que se van contratar máis de 24.000 persoas. Segundo as empresas de traballo temporal, as perspectivas son mellores en dúas cidades, Lugo e A Coruña, algo máis modestas en Ourense e en Pontevedra. E se atendemos a sectores, a hostalería é a que máis postos demanda en decembro, seguida do comercio e do transporte de paquetería. Nace Casa 47 o nome da nova empresa pública de vivenda que presentou hoxe o Goberno Central e que tomará a remuda das EPEs. Encargarase non só de organizalo solo, senón tamén a súa construción. Nunha primeira fase xestionará unhas 40.000 vivendas que se van destinar a un alugueiro asequible. Lo que hemos conseguido traer al día de hoy es una empresa que gestione todo el ciclo de vivienda, desde la adquisición, la gestión de esos suelos, hasta la entrega de esas llaves y de poder compartir con la ciudadanía la emoción de ese hogar. Aquí en Galicia, unha das liñas de traballo para mobilizar vivenda e rehabilitar cascos históricos. No de Vigo, por exemplo, van investidos 30 millóns de euros esta legislatura. Esta casa da Maxe era antes un bello edificio en ruínas e, como a el, moitos outros da zona bella viguesa. Nos últimos 20 anos rehabilitáronse 140 vivendas e 36 locais comerciais, grazas á colaboración entre a Administración autonómica e local. Un conjunto de intervenciones de calidad, donde se combina la tradición y la modernidad para poner en valor la esencia histórica, pero sin renunciar a la originalidad y a las soluciones contemporáneas. A Xunta investiu na rehabilitación do casco vello vigués máis de 30 millóns de euros. Ese convenio que acabamos de firmar, 7,1 millóns de euros que vai aprobar a Xunta de Galicia, multiplicamos casi por 4 as nosas últimas aportacións. Se deixas que se degrade unha parte da cidade, sobre todo unha parte tan importante como é a parte bella, a orixen de todo, ao final o que se acaba degradando é a cidade. Rueda lembrou que Vigo é a cidade galega onde máis vivenda pública está impulsando a Xunta. O que aínda non sabemos é o que vai pasar co recibo da luz o próximo ano, pero si temos unha estimación. O Goberno vai subir un 10% a parte fixa que pagamos, tanto os fogares como as empresas. Agardan que o recibo de todos modos non sexa máis caro porque as renovables poden compensar esa suba con rebaixas de entre un 4 e un 10%. Ese peso das renovables onde máis agardan que se note nas grandes empresas electrointensivas. Está carísimo. Sobre todo unha barbaridade. As patacas, que a ver, que levo un kilo para asar e me costoume 2 euros. A ver, todo está caro.
Todo, efectivamente. O prezo dos alimentos non deixa de subir. O Senado acaba de aprobar unha disposición para rebaixar o IVA dos produtos máis básicos desa cesta da compra. De que falamos? Pois de carnes, peixes, ovos, conservas, que agora debe ratificar o Congreso. Aquí en Galicia as forzas políticas teñen posicións dispares. A cesta da compra obriga a botar contas nas economías familiares. Populares e nacionalistas coinciden en que hai que tomar medidas. Buscar fórmulas que permitiran que esos bens básicos de consumo tiveran un prezo mellor. Porque aliviaría o bolsillo de cidadáns que levan moitos anos sufrindo o peso de un descontrol evidente. Os socialistas din que hai outras prioridades. Avaliar as necesidades educativas en todos os centros educativos de Galicia. Ese sí é un problema no que estamos volcados. As receitas para abaratar a cesta da compra son distintas. Os nacionalistas poñen o foco nas empresas. Con acordos coas cadenas de distribución. Penso que son aspectos nos que se podería incidir. Dende o Partido Popular defenden a rebaixa do IVA en produtos como peixe, a carne ou os ovos. Facilitaría que eses cidadáns pudesen acceder a alimentos que son básicos. A rebaixa do IVA é unha demanda unánime aprobada no Parlamento de Galicia. O que é lamentable é que se empregue o Parlamento de Galicia para confrontar permanentemente co Parlamento de España. Os votos do Congreso decidirán agora se sae adiante a rebaixa do IVA dos alimentos básicos. A unidade da Policía Nacional adscrita a Galicia conta arestora con menos de 340 axentes fronte aos 500 que precisa, segundo a Xunta. O conselleiro de Presidencia urxe o Goberno Central a cubrir as vacantes. Do contrario, di que a Policía Autonómica non pode seguir asumindo funcións que son competencia estatal. Xa advertimos ao Ministerio que, lóxicamente, aquelas funcións que viña prestando a Policía Autonómica, que non son propias da Policía Autonómica, sino que se están prestando en virtude de un convenio que se firmou no seu momento e empezámolas a prestar no ano 16, como é a cobertura das vítimas de violencia de xénero, vamos a ter que renunciar a ese convenio. Despertei esta mañá ca noticia e a verdade é que quedei un pouco impactada, non? Madre mía, un shock horroroso. Horroroso, pobres. Ahora que tiñan a vida máis ou menos organizada e velle esa cousa ben, pero mira, sucede esta catástrofe. Impacto, dor e conmoción, ese o sentir dos veciños do concello ourensán de Muíños ao saber do accidente que deixou 2 mortos esta noite. Unha muller contra a que bateu un condutor bébedo e o home dela que morreu dun infarto cando lle dixeron que morrera. Estamos en Muíños nuns minutos. O mes de decembro era a data límite para o remate do tramo que vai dende Arzúa a Melide da autovía A54. É unha vía fundamental para poder reducir o tempo de viaxe e tamén para evitar un tramo perigoso, que ten moitos accidentes. Falta un pouco máis de 3 semanas, tal como van as obras, parece pouco probable que estea rematada esa vía a tempo. Alejandro. Sí, efectivamente, o último treito que queda por rematar é este que poden ver tras de min, o de Arzúa a Melide, 16 kilómetros que nun primeiro momento o ministro de Transportes, Óscar Puente, comprometeuse a que estaría finalizado a finais deste ano, pero todo parece indicar que non se vai a cumprir este prazo e tampouco dan unha data exacta. Mentres os veciños das localidades máis próximas indican que rematala axudaría a desconxestionar o tráfico que atravesa as vilas e tamén a recortar o tempo das súas viaxes. Conocendo como conocemos o país, non creo que estea acabado para final de ano. Sería ben que canto antes abriraran o tramo de Melide a Arzúa mellor, pero que abriran xa o de Santiso, para que non houbera tanto Melide. Eso tamén sería bo. O tema da autovía de momento creo que vai ir para rato. Entonces, hai que ter paciencia, non queda outra. Está claro que é unha infraestructura moi demandada e levan moitísimos anos esperando por ela. Na Coruña esta mañá sentou no banco dos acusados José Manuel Martínez Quintáns, máis coñecido como Pandolo. É un perigoso atracador con múltiples antecedentes penais. Desta volta sentou para responder por varios delitos, entre os que está o roubo nunha casa de Ordes e 3 intentos de homicidio. Cal é a pena que se enfronta, Reyes?
Por todos os delitos polos que é investigado nesta causa, enfróntase a un total de 36 anos e 3 meses de cadea. Entre eses delitos está acusado de 3 intentos de homicidio tras entrar a roubar nunha casa habitada en Ordes. Na vista oral, el declarouse inocente e dixo que, ao ser descuberto, realizou 4 ou 5 disparos ao aire para que os habitantes desa vivenda se desen conta de que levaba unha pistola. Porén, unha das vítimas asegurou que eses disparos foron con intención e que de non fallar a pistola agora estarían todos mortos. Yo tomaba un coche y me salieron 4 o 5 personas de la familia, me rodearon, empezaron a golpearme y ya no había aquí. Yo apunté con la pistola a la gente. ¿Usted apuntó con la pistola? Pero en ningún momento llegué a disparar. Uns feitos ben distintos aos que relataron as vítimas. A primeira das testemunhas contou que tras escoitar un ruido no coche que Pandolo pretendía roubar, baixou e nada máis abrir a porta apuntouno directamente coa pistola a menos de 2 metros e acabou ferindo no abdome. Nese intre baixou ao patio a súa muller, contra a que o procesado realizou un novo disparo coa intención clara de acabar coa súa vida, segundo declarou no xuízo, malia que non a alcanzou porque se protexeu detrás doutro vehículo. O vela a escena, a nai do ferido balanzouse sobre o procesado. Este deulle unha puñada e tirouna ao chan e apuntándolle a cabeza disparoulle a vez que lle dicía isto é porque ti o buscaches, porén a muller salvouse porque a pistola se bloqueou. Agora enfróntase a unha pena de 36 anos e 3 meses de cadea. A defensa pide para él a libre absolución. Porque entendemos que pode haber unha eximente completa, entendemos que esa situación ou esa petición va a resultar difícil, pero sí que vamos a pedir unha rebaja sustancial de las penas. Pandolo ten un amplo historial delituoso. No 2007, en Sada disparou contra a patrulla da Garda Civil que lle deu o alto. Foi castigado con 20 anos de cadea e nada máis obtelo o 3º grao, a finais de 2023 matou presuntamente 2 homes, un en Mazaricos e outro en Culleredo, que despezou e esparexeu os seus restos en bolsas de lixo polos montes de Mazaricos, 2 asasinatos polos que aínda está pendente de xuízos. E a investigación pola morte dunha nena despois de recibir un tratamento dental en Alcira abre unha nova fronte. O anestesista que a sedou pasou esta mañá a disposición xudicial, pero ademais de homicidio imprudente e outros delitos, está acusado de furto, porque supostamente roubaba os fármacos dun centro hospitalario. A media mañá deste xoves, a policía trasladaba ao xulgado o médico anestesista que realizaba sedacións na clínica dental de Alcira, a raíz das que unha nena morreu e outra estivo varios días hospitalizada. A chegada do coche policial formouse un certo rebumbio porque un grupo de familiares e achegados do detido tentaban evitar con teas e paraugas que a súa imaxe fose captada polas cámaras. En vista da situación, o coche policial acabou recuando e metendo ao médico no xulgado por unha porta traseira. Déjenos a nosotros, por favor. Tanto o anestesista como a responsable da clínica dental foran detidos este mércores, acusados de presuntos delitos contra a saúde pública e de omisión do deber de socorro. A maiores, os informes da Policía e da Inspección Sanitaria fan recaer sobre o anestesista as acusacións de homicidio por imprudencia grave e lesións. Agora sábese tamén que se lle atribuye un posible delito de furto pola suposta sustracción dos anestésicos dun centro hospitalario. A trazabilidade dos fármacos estivo no foco da investigación desde o primeiro momento, segundo recoñecía a responsable da clínica hai 2 semanas, cando trascendeu o caso. Están investigando el lote de la anestesia, es que no sabemos qué ha podido pasar. A parte do estado a orixe dos fármacos, o problema é tamén que foron empregados por vía intravenosa para unha sedación total, cando a clínica só está autorizada para facer anestesias locais. A responsable da clínica segue detida en dependencias policiais, pendente tamén de pasar a disposición xudicial no mesmo xulgado de Alcira. E en Almería investigan un crime que arrepía. Detiveron unha muller e a súa parella pola morte do fillo dela, un neno de tan só 4 anos. Os detalles vannos chegando aos poucos porque a investigación está baixo segredo sumarial. No podemos avanzar mucho más que lo que le estoy comentando. La Guardia Civil desde el primer momento está en labores de investigación. Es un tema, pues, como pueden comprender, muy desagradable, terriblemente triste para toda la provincia y por supuesto para el municipio de Garrucha. Media dúcia de autobuses amencían hoxe coas rodas picadas e cos cristais rotos en Negreira. A policía investigao no contexto da folga de transporte que os sindicatos teñen convocada para mañá en toda a provincia. Os danos nos vehículos afectaron o servizo de transporte escolar na vila e tamén unha das conexións que ten Negreira con Santiago.
E os transportistas piden máis tempo para facerse coas balizas obrigatorias de sinalización de accidentes que, como dicimos, van ser obrigatorias dende primeiros de xaneiro. A Confederación Española denuncia problemas de stock dos novos dispositivos que substitúen aos triángulos. Ollo, porque a multa por non levalos vai ser de 80 euros. Dende a DXT falan dun período de graza no que non van sancionar, pero aínda non se concretou canto tempo vai ser. Santiago está de parabéns, tal día como hoxe hai 40 anos o seu casco histórico era declarado Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Un recoñecemento que marcou un antes e un despois a súa zona monumental, onde cultura, turismo e o camiño son os motores desta milenaria cidade. O alcohol e as drogas están presentes en máis da metade dos accidentes de tráfico mortais que temos aquí, en Galicia. O ano pasado, fíxense, houbo 96 falecidos nas estradas. Neses accidentes detectáronse ata 51 positivos nalgunha das sustancias que se proíben para poder poñerse ao fronte do volante. Bueno, pois 34 deles deses positivos foron por consumo de alcohol. O último accidente mortal cun positivo en alcohol producíase esta mesma noite en Muíños, en Ourense, e o resultado foi tráxico. Morreu unha muller despois de recibir o impacto dun condutor que ía bébedo. O home da vítima tamén morreu dun infarto cando lle deron a noticia. O coche que conducía a muller falecida quedou desfeito. Presuntamente bateu contra el unha furgoneta que baixaba pola U1205 cara a Muíños. Invadiu o carril contrario. O condutor deu positivo en alcolemia. Iniciáronse labores de escarcelación para liberala e cando chegaron os equipos médicos, a médica xa nos dixo que tiña lesións incompatibles coa vida e nada se pudo facer. A traxedia non remataba aquí. O marido da falecida, ao ver que non chegaba a casa, colleu o coche e foina buscar. Fixo camiño cara á residencia de maiores daquela saíra de traballar ás 10 da noite e atopouse co accidente. Tardaban en chegar a casa porque salía de traballar daqui á noite e veu en busca dela, encontrouse co panorama e deulle o jamacuco, xa tiña problemas cardíacos e deulle un infarto e non o deron salvado. Malia os esforzos dos profesionais sanitarios que estiveron unha hora facéndolle manobras de reanimación, faleceu. Antes deralle tempo de avisar o fillo do matrimonio de 20 anos de que acababa de morrer súa nai. Chamouno el mesmo, chamouno o pai para que se acercase e cando o fillo chegou, o escenario xa vos lo podedes imaginar. A nai fallecida no accidente e o pai na ambulancia. En Muíños están hoxe consternados. Horroroso, horroroso, pobres. Iso me shock a noticia. É lamentable que aínda hoxe por hoxe a xente non sexa consciente do que supón conducir baixo supuestamente os efectos do alcohol. A Garda Civil acaba de deter o condutor que presuntamente provocou o accidente mortal baixo os efectos do alcohol por un delito de homicidio e outro contra a seguridade viaria. Tamén deu positivo, neste caso en drogas, o condutor deste coche que se esnafrou hai uns días contra un poste na Coruña. Morreu a súa acompañante, unha moza de 20 anos. Os positivos ao volante deixan moitas máis historias dramáticas nos últimos anos en Galicia. Entre as máis lembradas, a da nai de 39 anos que morreu canda os dous fillos en Salceda de Caselas, cando bateu contra ela un condutor bébedo en 2021. Ou a da parella de mozos, que morreu en Ribeira en 2019 nun accidente provocado por unha condutora baixo os efectos do alcohol e dos medicamentos. O número de positivos ao volante en accidentes mortais de tráfico preocupa moito. Aquí en Galicia, a DST toma medidas para evitar que os condutores avisen a outros de onde están os controis. E para iso fan controis que duren pouquiño tempo, de forma que van cambiando de sitio. Tamén xorde outro debate, o de se somos os galegos permisivos co consumo de alcohol, Xoel. Si, é que hai quen pensa, por exemplo, Marta, que beber unha ou dúas cervexas non teñen ningún tipo de implicación a hora de coller o volante, pero o certo é que a única taxa de alcohol segura para conducir é a de 0,0. De feito, a DXT está traballando xa en propostas como reducir, por exemplo, rebaixar a taxa de alcohol que pasará nun futuro a estar en 0,1 miligramos por litro de aire expirado. Consumo de alcohol, tamén de drogas unidos a outros factores como exceso de velocidade ou distraccións son algúns dos factores que están detrás das máis
máis de 80 persoas que faleceron nas estradas galegas xa no que vai deste ano 2025. A DXT tamén traballa co obxectivo de tentar reducir esta sinistralidade e dar cos condutores e cos usuarios que a través de redes sociais difunden información sobre a presenza deses controis de velocidade, un comportamento que advirten as autoridades entraña máis riscos que beneficios. Non moi ben, porque así estás advertindo a quen vai bebido para que poda coller outras rutas, non? Non é moi lógico tampouco. Hay muchos accidentes de tráfico en general y yo pienso que no hay, especialmente entre la gente joven y bueno, y a veces no tan joven también. Desde que existe el WhatsApp, la comunicación es mucho más fácil entre las personas, tanto para bien como para mal. Tamén morreu un home de 78 anos no concello de Vilaboa nun atropelo. A vítima cruzaba a estrada por unha zona sen paso de peóns cando alcanzou un vehículo. Unha vertedura de gasóleo provocou 2 accidentes nas últimas horas no campus de Vigo. Un camión que perdía combustible deixou un regueiro duns 5 kilómetros e ao mesturarse coa chuvia, pois converteu a estrada nunha pista de patinaxe. A estrada de Clara Campoamor e a súa conexión co campus universitario de Vigo converteuse nunha especie de pista de xeo para os condutores que onte á tarde circularon por ela. Algúns deles decatáronse da presenza de combustible na vía. A chuvia era moi intensa, pero estaba máis esvaradía do habitual nestas circunstancias. A situación provocou 2 accidentes por saída da vía nesta rotonda que dá acceso a varias facultades do campus vigués. Afortunadamente, nos 2 casos non houbo que lamentar danos persoais graves. Os axentes desprazados á zona constataron a presenza de gasóleo no lugar dos sinistros e comprobaron que o regueiro de combustible se estendera por outras vías ao longo de algo máis de 5 kilómetros. A policía local tivo que controlar a circulación na zona para evitar máis accidentes e mesmo foi necesario cortar a tráfico nalgúns puntos. 2 camións de bombeiros desprazáronse ao lugar e procederon á limpeza da vía. Hai aberta unha investigación para identificar a procedencia da vertedura, pero todo apunta á perda accidental de combustible dun camión de autoescola. Nas últimas horas, o seu condutor presentouse en dependencias policiais ao detectar unha fuga de gasóleo no vehículo e a coincidencia da aparición da vertedura co traxecto que realizara. En Madrid morreu esta mañá un motorista de 45 anos que perdeu o control e foi bater contra unha árbore. O golpe foi brutal, saiu despedido a varios metros de distancia. Para manter os niveis de reserva de sangue durante esta ponte festiva de decembro, a Axencia de Doazóns lémbranos a importancia de acudir doar. Un chamamento para todos os grupos sanguíneos, pero especialmente para A e B negativo e para A positivo, que son os que teñen as reservas máis baixas. Santiago está de celebración porque tal día como hoxe, pero hai 40 anos, a zona vella da cidade foi declarada Patrimonio da Humanidade por parte da UNESCO. Nestas 4 décadas rehabilitáronse moitos edificios e o entorno da catedral converteuse nun polo de forte atracción turística. Como cambiou o casco histórico de Santiago? Nuria. E ese logro era o impulso que precisaba naquela altura esta zona monumental de Santiago, que hai 40 anos tiña moitos edificios en mal estado. Rehabilitaronse vivendas, negocios, tamén espazos públicos e creáronse novos centros culturais como, por exemplo, o Museo das Peregrinacións ou o Museo do Pobo Galego, aproveitando edificios históricos. Santiago recuperou en definitiva o seu esplendor e ademais encheuse de xente grazas ao pulo do turismo e en concreto do Camiño de Santiago, que cada ano atrae a milleiros de visitantes. Hoxe conmemórase ese 40 aniversario e faino ademais cun reto a futuro que é manter vivo este casco histórico sen perder a súa esencia. Esencia que conserva. A revolución da zona histórica de Santiago é un exemplo para outras vilas. Fixámonos, por exemplo, en Ribadavia. Ali estrean o proxecto Vilas Vivas, que pon a disposición dos emprendedores locais para abrir negocios e revitalizar o casco. Este é un dos baixos que estaba en desuso na zona histórica de Ribadavia e agora acolle un dos 3 novos establecementos comerciais. Ese que tal va por aí, Manolo. Así bota a andar o proxecto pioneiro Vilas Vivas. La taona del Camino, ata a folla do Camiño, vai ter unha originalidade moi importante, que é a mistura de arte
e gastronomía. En este caso, unha especialidade da gastronomía que é a repostería sefardí. É unha oportunidade, como decíamos, pois, para intentar volver a recuperar o casco antigo de Ribadavia. A máis Ribadavia creo que é o terceiro ou cuarto lugar máis visitado da provincia de Ourense. Eu vexo que o turismo en Ribadavia está vivo, o que non está vivo é o comercio. Ademais da repostería sefardí, tamén haberá outra tenda de repostería artesá galega cun obradoiro de chocolate e unha tenda con produtos con selo, IXP e denominacións de orixe galegas. Ainda están os electricistas acabando os últimos e eu xa vou aproveitar e colocar a mercancía. Vemos unha oportunidade non só para dar a mostrar os nosos produtos, que, como digo eu, nós somos o punto colorido distinto aos viños do Ribeiro, cada un desde o mel, a porco celta e a cosmética galega. Vilas Vivas é un proxecto piloto impulsado pola Xunta de Galicia e o Concello de Ribadavia. A carón da volta do Brao que ven estarán sobre entre 9 e 12 locais en Astío. Eu animar desde aquí eso, que se pasen por aquí este fin de semana, que vexan como isto funciona e que se queren montar algún negocio, a Xunta seguramente, a Xunta e o Concello, pois pon a todas as facilidades. É un dos aguinaldos que esperta máis curiosidade e coñecemos o seu contido. Ven sendo xa habitual nos últimos anos. Algúns dos empregados de Inditex comparten nas súas redes sociais a ilusión por recibir un detalle. O tradicional é agasallar cun lote de produtos típicos de Nadal. Mercedes... Si, é unha tradición do Nadal que seguen conservando moitas empresas, a de agasallar cunha cesta os seus traballadores. Hainas de moitos tipos e prezos, pero segundo nos contan en tendas especializadas como estas, o prezo medio soe rondar os 100 euros. E que soen levar estas cestas? Pois como podemos ver aquí, nunca faltan os viños, os embutidos. Tamén é moi típico poñer algún paté e algo doce como turróns ou panetone. Un clásico máis destas datas do Nadal que agradecen especialmente os traballadores que a reciben. En moitas casas é un momento moi agardado cando chega o aguinaldo da empresa. Son unha ilusión moi grande, e sobre todo por os máis pequenos. Nos daban unha cestita, depende de como fuera, un año máis grande, outro año máis pequeño, pero nos regalaban algo sempre, sí. Sempre algo bonito, ademais por Navidad ten ese detalle. Eu teño unha incapacidade, agora non estou traballando, pero sigo recibindo a cesta de Navidad. Esta traballadora de Inditex tamén. Ela comparte a súa ilusión a través das redes sociais, seguramente moi consciente de que non todos teñen a sorte dela, a de recibir un aguinaldo así. Porque esa tradición xa non é o que era. Pois algunha vez, pero eran cousas pequenas, a verdade, sen moita importancia. Un décimo de lotería ou algo similar, pero non as cestas, iso que se facía antaño, agora xa non. Non nos regalamos as cestas de Navidad, pero regalamos un décimo de lotería e un vale para comprar roupa. Depois a cena de empresa. Aínda que xa non é unha práctica generalizada, quedan empresarios que rascan o peto para agasallar os seus traballadores coas tradicionais cestas ou outros formatos máis personalizados. Sobre 400, 300 y pico, 400, sí, porque si te vas a un par de botellas, un par de tal, el producto ya selecto, sí. Sobre la última que estamos haciendo, 300 y pico. Fina, contanos que é difícil montar cestas máis baratas porque os empresarios piden cada vez produtos máis selectos, deses que os seus traballadores non consomen no seu día a día. Con todo, as cestas seguen a levar o de case sempre, e o máis de moda é o produto galego. Produtos galegos, por exemplo, como os lácteos, froito do traballo dun sector que está en pleno proceso de modernización. Galicia representa o 41% da produción de leite de toda España. Galicia lidera a produción de leite en España con máis de 3 millóns de toneladas en 2024. Máis do 40% do leite que se consome sae das explotacións galegas, algunhas pequenas, con anos de traxectoria, outras máis grandes e modernizadas que garanten a remuda xeracional. Na ganadería somos 5 socios e un empleado. Temos total 600 cabezas e en ordeño ahora mesmo 300. Son unha ganadería pequena. Teño 50 vacas, pero, bueno, en ordeño teño 38. Máis do 70% do leite que sae das nosas explotacións transfórmase ademais en Galicia. Entre as 3 empresas que máis leite recollen en Galicia, polo menos unha é galega, a nosa. Significa que o valor engadido froito do vosso traballo queda onde ten que quedar, en Galicia.
xerando emprego, industria e riqueza en Galicia, aposta polo rural e apoio do Goberno galego co sector gandeiro e agrario. Para a semana que ven faremos ese segundo pago da PAC, que tamén é importante dicilo, porque nestas datas solémolo facer, este ano farémolo un chisquiño antes. Avanzaba ante os máis de 300 gandeiros que traballan na actualidade pro Grupo Lence, que celebra o seu cincuentenario. Saben cales foron os temas máis buscados en internet este ano? Como case sempre, Google danos as respostas. As noticias máis importantes están á cabeza, pero tamén asuntos máis populares. Por exemplo, quen é Andy e quen é Lucas? Este é Andy e este é Lucas, non? Milleiros de españois tolean coa mesma dúbida. Foi un dos temas máis buscados este ano en Google, o buscador que se usa o 90% das veces no mundo. Casi todos los días. Uso un abogado entonces para consultar noticias jurídicas, incluso noticias de actualidade. Todos los días, es que todos los días utilizo Google, lo necesito, vamos. Como dormir, vamos. Bastante o día, a verdade. Sobre todo información dos nenos pequenos, que eu teño un neno de 2 anos. O tema máis buscado en España foi o apagamento eléctrico, e iso que a internet fallaba. Si algo buscamos, o meu abuelo buscou moito para ir por casa a ver que facer de comer e así. Si te dicen que te van a que necesitas un kit de emergencia, pues normal que busques en internet, digo yo. Non me acordaba ya ni del apagón, imagínate. Pero non vou negar que tamén ando en Google as redes sociales ou calquer outra cousa. Como quen son o novo papa, Lala Chus e Andy e... Lucas. Entendible también, o sea que como tema de actualidad, ¿no? Sí, es sorprendente, la verdad, es bastante español, Andy y Lucas. Yo sí sé quiénes son, pero no sé quién es Andy y quién es Lucas, la verdad. Pois para sabelo non precisamos Google, este é... E os outros, Roberto Vilar e o bispo de Mondoñedo. O expresidente da Xunta, Fernando González Laxe, recibe a esta hora o premio Fernández Latorre que concede la Voz de Galicia polo seu compromiso coa comunidade, pola súa vocación de servizo público. Na entrega do galardón a que asiste Alfonso Rueda, Laxe animou a actuar contra a polarización extrema e contra os que alentan a crispación. Esta é a cámara que temos no Cebreiro, que tamén amosábamos onte, con onte tinguida de branco por mor da neve, pero como ven xa está limpa a fronte que chegaba onte precisamente, que aínda siga aportando esas chuvias, esa humidade, pois xa provocou que se derretera por completo. Imos a outra cara de Galicia, fíxanse esas ondas tan ben definidas que tamén nos amosa a nosa Cámara da Coruña, iso chamase Mar de Fondo. É o que deixa en aviso boa parte do litoral galego, en aviso de nivel laranxa, avisos que tamén van continuar nos próximos días. Seguimos, polo tanto, falando deste temporal marítimo. Previsión con eses avisos no litoral e con esas chuvieiras desta hora e para as próximas horas bastante máis contundentes no terzo norte de Galicia. Chove desta hora con intensidade en comarcas como a Mariña e Ortegal e tamén nas zonas de montaña de Lugo. Ventos do oeste que seguirán aportando esa humidade. É certo que subiron bastante as mínimas, marchou o frío, pero as máximas a verdade que séguense en moitos cambios. Como sempre, despois dos deportes falamos da previsión dos próximos días, seguimos falando de chuvia. E este é o estado en que atoparon un mapache que se coou nunha licorería de Virxinia, nos Estados Unidos. Acabou inconsciente no cuarto de baño despois de arramplar o pobre coas botellas de alcohol. Non é nada raro que estes animais entren nas tendas a roubar comida e as redes están cheas de escenas deste tipo. O que se emborrachou levaron a un refuxio, deixárono dormir unhas horiñas e soltárono na natureza cando se recuperou da borracheira. Os adornos de Nadal poden ser verdadeiras obras de arte. Así son as que elaboran de forma totalmente artesanal en Polonia, que é un dos países líderes na fabricación destes ornamentos. Nunha pequena vila, preto da capital, aínda sopran o vidro a man e conseguen unhas pezas delicadas e únicas que conquistan fogares de todo o mundo. Mesmo chegaron á árbore da Casa Branca. Pois con estas imaxes máxicas rematamos hoxe o Telexornal Mediodía. Ata mañá.